pousada temos sardiñas a fartar. A por ela! É unha sardiñada moi grande, que se fai todo antigua. Aquí nós facémola así coa brasa, porque sabe mellor. 2000 kilos de sardiñas para 2500 personas que pasarán por aquí, como todos os anos. E aquí festeiros son moito, que xente moi festeira. Mira a cola que hai xa para sardiñas. A mover la colita, si no la mueves se te va a poner malita. Como se fora pa unha boda. Que pasa que anda buscando compañeira que non dá encontrado. Delgada e rubia. Que era delgada porque barriga xa ten... Xa tenía babo. Mira que zapato. Este pillaron de Londres. Aquí en Londres existen muchos sitios que tienen renombre. Hai moito modelo, pero hai que ter o tipo para ter o modelo. Por eso se arrimou a min, porque é bom modelo. É unha maravilla este pueblo, eu non marcho deste pueblo. Eu non son de aquí, pero non marcho. Sabe que se chaman? Originais. Isto é un culito, un traguiño de viño, nena. Non te vayas rianxeira, que te vas a enamorar. E como xa estou enamorada, pa que quero outro? É verdade. Estoy enamorada de ti. Estou triste porque teño a muller aquí, pero senón estaba moi alegre. A miña muller non é mala. O que pasa que é moi pechadura. Non me deixa libre nada, para nada, para nada. Porque tú eres tan celosa. Vi basada, as sardiñas están moi boas, están de rechupete. É polo chupiño de viño. Bambolea, porque mi vida con la vivir así. Ricas están as orellas, nena. Parece que están no Android. Carnaval, carnaval, carnaval te quiero. Licor, café e caña. Aguardente de... Aguardente Porto Marín. Porto Marín. Somos abuelas responsables. É o jefe da mesa, sí. E nós facemos o que manda ele. Por iso o puñemos nesa mesa. Os jefes están sempre a parte, ou non? Ou na vosa empresa non están tamén? Soy el jefe de jefes, señores. Proba o que queiras. Se che gusto eu tamén me podes probar. Estou soliño con diñeiro, Vas a vivir ben, Son bon partido, hombre. Estuve en Alemania 35 anos, pero como Galicia, ni hablar. É o caldo de grelos que non o quiten, Comín 10 sardiñas. 10 sardiñas. Moitas mulleres, logo aquí, ben ves, 2, 4, 7, aí. É as que quedan ainda por vir, que non me ti ainda. No, pero por ahora ainda se vai podendo. Cando non podes, xa non podes. Ese señor dixo o cura que era meu home. Hasta que la muerte lo separe. Pero el quer matar, pero me vai matar. Primeiro el, pois eu. Hai que cantarlle unha copla. É listo. Muchachas bonitas, chulas de cara, así son las hembras de Guadalajara. Guadalajara, Guadalajara, tienes el alma más mexicana. A ver si encontra mozo. Me van a empezar a salir candidatos, no le hagas caso, no quiero ningún mozo, para nada. Para nada, estoy muy bien, porque para mantener a alguien, no. Ai, sí, fastixeiras somos moito, logo estamos moita festa. De verdad que sí, pero non está sola. No, nos vamos polo mundo. Miralle a ventana petare, ai la lelo, ai la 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 la. Dá unhas calorías aquí por arriba. Só damos moitas calorías. Por abaixo poden faltar moitas, pero por arriba dá moitas. Outra máis bella con esa que esta non a encontras na feira, 95 anos, e mira aí, bailando unha conja, comendo e bebendo para durar outros 95. E están buenísimas, o pan, o viño, a gente tan amable. Encontreime con 4 irmás que non as tiña. E agora estou moito mellor en compañía delas. Non sabía que tiña 4 irmás. E din que ainda hai máis, pero non sabemos. Fíjate ti.
Era sola e agora teño 4. Este é meu sogro, sardillas tróxenas eu, recién traídas do mar. Ás 9 da mañá estaban nadando e agora estánse comendo ensada. Estamos aquí 1% da familia, con 99% queda na casa. Dá que ten que facer festa para que outro traballo, non? As sardiñiñas xa están onde teñen que estar, na miña barrigiña. E agora, mentras non empeza a orquesta, o que imos facer é botarlle unhas partidas ao tute, ya que si, non hai ganar. As mulleres. As mulleres sempre ganamos. Mira, tendo que teño aquí. Arrastro e canto as 40. Ahora nas canta, agora non mas quita.